¿Qué tal? ¿Cómo están? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto aquí en Televisión Ferrol. Hoy vamos a tratar la actualidad del Concejo de Narón y lo haremos con su alcalde, José Manuel Blanco. Muy buenas tardes, alcalde. ¿Qué tal? Hola, buenas tardes. Bueno, recientemente ha cumplido tres años en la alcaldía de, de este Concello. ¿Qué balance puede hacer? Bueno, eu creo que, para min, personalmente, é unha valoración positiva, moi positiva, pois, a parte, como sempre digo, que nunca pensei chegar a estar nesta situación, pois, os resultados destes tres anos de traballo, pois, foron para min algo que mencheu perfectamente. Entón, eh, eso a nivel personal, a nivel político, creo que tamén se notou un cambio de moita tranquilidade, tanto nos plenos como a xestión diaria, <coughs> chegamos a puntos de encontro coa oposición, estuvemos traballando fora cal fora, en calquer momento, eh, chegamos a acordos que permiteu que Narón, nunha situación tan complicada como é que estamos sufrindo os concellos nestos últimos anos, pois seguimos mantendo os servicios a unha calidad, creo que é aceptable, e xa digo, a moita tranquilidade, se logrou que os plenos aquelas inercias que había pois se remataran e, e que se traballa en conxunto pola ciudadanía que é o que queren os veciños. Bueno, hablamos agora de temas máis concretos e que a veces, bueno, pues un concello No tiene digamos, competencias en decisiones como esa subida que ha decretado el Gobierno Central del impuesto sobre bienes inmuebles. ¿Qué le ha parecido esta decisión? Bueno, nosotros acabamos de llevar a pleno a través de Venegas, una moción eh, rechazando esa suba porque, eh, eu voy a intentar, si me va a permitir, explicarlo muy despacio porque a veces es difícil de entender. OIBI, o que conocemos todos por la contribución, é un imposto que o crea o Estado español, o sea, o Estado. E lleva, a través da facenda, lle dá un valor á vivenda. E sobre ese valor, os concellos podemos eh, poñer un imposto. o sea, lle podemos aplicar un 0,67, un 0,65, un 1 ou un 0,70. Sobre o valor que nos dá facenda. Nosotros, eh, cada un período, normalmente, a partir de 10 anos, Facenda fai unha revisión deses valores. A Narón lle tocou facelo no ano 2008. Iso quere decir que ese valor, por un caso práctico, unha vivenda que valía eh, 200.000 euros, Facenda a revisa e lle dá un valor de 350.000. Pero non lle aplican no primer ano, o aplican durante 10 anos progresivamente para que non se note tanto a súa. Sí, sí. Nosotros o que fixemos no 2008, tiñemos un valor de 0,69 para aplicarlle a ese imposto, e baixamos o 0,67 para que se notara. Eh, a xente dice, pero é que segue subindo todos os anos. Claro, sube todos os anos, porque ao revisar durante 10 anos van a notar esa suba. Peor sería que hubéramos mantido 0,69 que ainda a suba sí. era moi grande. E iso é o que realmente pasa. Si ainda encima o Estado... Dice que hai que subir, este ano van a notar moito máis, porque a maioría dos inmuebles, o 40%, dos de maior valor, porque pasaría do 0,67 que aplica o Concello, por lei, pasará ao 0,70. O sea, van a pagar a suba pola revisión, máis a suba polo que marcou o, o, o Estado. Como cre que repercutirá nos ciudadanos de, de Narón, non? Pois, home, eu sempre digo que os impostos hai que pagalos, o que pasa que eh, nas circunstancias en que nos estamos movendo, a, a situación de crisis, de paro, pegar unha suba desa importancia, pois, sí si o van a notar moito máis. Bueno, hablábamos antes de ese tercer año como, como alcalde de Narón, hablamos ahora de otro aniversario, en este caso, de una escuela infantil, la de la Asolaina, eh, que bueno visitaba recientemente eh, con motivo de esta celebración del décimo aniversario. ¿no? Bueno, eh, ¿qué valoración puede hacer de esa trayectoria ¿no? de 10 años de, de escuela infantil? Bueno, para nos eh, es un orgullo poder decir que Narón conta con tres en funcionamiento, escuelas infantiles, y una rematada para poder funcionar. Eh, cal é a situación? A situación é que nosotros, al ano, ano 2000, cando se iniciaba o, a partir da, da lei da propia xunta de que, que se creaban a educación de 0 a 3 anos, nosotros fomos dos primeiros concellos que solicitamos a xunta a construción dunha escola infantil de entidade pública da xunta. Durante tres anos se nos negou esa xuda. Polo tanto, o que fixo o Concello, porque quen o estaban sufrindo eran os nenos de Narón, o que fixo o Concello é crear unha, crear a da Solarna. Pero coa participación, e era o compromiso que había en aqueles momentos, de que cada estamento iba a pagar un tercio do que costaba non a construción que foi feita polo Concello, sino o mantenimiento dese de centro. Un tercio a xunta, un tercio o Concello e un tercio os pais. E iso se levou durante tres anos. A partir do ano 2006, o que significou foi que a xunta cada vez foi baixando máis, e neste momento a xunta, a cifra exata, baixou de 86.000 por escola que daba no ano 2006 a este momento a 42.000. E o que estamos dicindo é que o Concello é incapaz de aguantar a parte que lle correspondería a xunta. Seguimos, como decía antes, o que, nos, que, o que nos estaba sufrindo eran os nenos de Narón. Por tanto, fixemos a segunda, fixemos a terceira e fixemos a cuarta. A situación que a xunta nos vai a levar si sigue baixando a súa aportación, é apechalas porque o Concello eh, é incapaz de aguantar ese gasto. Eh, eu lamento moito as declaracións de onte da conselleira de Traballo dicindo que o Concello de Narón non había contado coa xunta. Iso é rotundamente falso. O que fixemos foi cubrir un espacio que eles non cubrían. Eles fixeron a lei de educación de 0 a 3, pero cando fomos exigir que nos crearen un arón con 30 e algo de mil habitantes que tiña aquel momento, considerámos, éramos a novena ciudad de Galicia, que nos correspondía perfectamente unha escola. Eles, por inversión ou polo que fora, non vou entrar por non as quixeron crear e as creou o Concello. Pero sempre falando coa xunta de as tres partes que se corresponderían a cada un. E nós seguimos mantendo que a tres partes nos colaboramos. O que non vamos a facer é que os pais e o Concello paguen casi o 90% e a xunta aporte o 10% cando é competencia da xunta de Galicia. Como é la bendice, se son municipales, pois teremos que pechalas. Pero sempre hubo coordinación coa xunta para que se crearan e para seu mantenimento. Sempre. Seguimos hablando del ámbito educativo porque recentemente tenía lugar unha manifestación de padres de alumnos del colegio de Ofeal por superarse la ratio, según este colectivo, de 25 alumnos por aula. El Concello apoya esta reivindicación? Nosotros sempre apoyamos eh, o mantuvemos coa consellería que hai que dar unha educación de calidad. E a educación de calidad é a norma para esta época de nenos e os 25. Por lo tanto, a Xunta ten que poner os medios para que os nenos teñan esa educación de calidad. Non podemos masificar as aulas, porque volveríamos a tempos antigos, daquelo cando podían atender a 40 nenos por aula, eso non pode dar marcha atrás, e temos que exixir e temos que lograr entre todos e cada un a súa competencia, como digo eu, ten que ser exixir un ensino de calidad. Por lo tanto, claro que estamos apoyando a reivindicacións dos pais, non só do FEAL, sino de outras zonas que están saturadas, como é a zona Solana, a zona da Gándara, que espero e creo que van ter solución por parte da Consellería para o curso que ven. Sí. Hablamos ahora de otra escuela importante también, como es la Escuela Unitaria de Sedes. El Grupo de Trabajo Vecinal de esta zona eh, va a pedir a las diferentes administraciones, tanto autonómica, local y también eh, europea, eh, pues la continuidad y la ampliación de los estudios que se, que se, que se ofertan aquí. ¿no? ¿Qué valoración puede hacer de, esta, de la trayectoria de esta entidad? ¿no? Vamos a ver. Nosotros, desde que se creó la ley ALAP, no año no, 90, algo, 95. de que era a creación dos colexos rurales agrupados, nosotros fomos o tercer concello de Galicia en acollernos e o noso compromiso foi poñer en condicións as escolas rurais. Se adecuou o 13, se adecuou o Val, San Mateu, se creou nova San Mateu, uh -huh. se fixo nova San Xiao de Narón, e nesa campaña nos defendíamos que hai que ir ás parroquias, os nenos non teñen que salir do seu entorno para estudiar e, polo tanto, esa postura que mantuvemos durante tantos anos sigue sendo a nosa postura. Non se pode coller a nenos que teñan sete, oito anos e leválos a Sasadurniño desde o trece ou desde Pedroso ou de Doso. Eu entendo que cada parroquia non pode ter, pero onde hai unha demanda e onde os pais involucran que os nenos den clase na súa parroquia, as administracións temos que poñer a máxima da nosa voluntad e nosa colaboración para que os nenos estudien na súa parroquia. Bueno, dejamos el ámbito educativo, hablamos agora del ámbito deportivo, y concretamente el de las subvenciones del Concello de Narón hacia entidades deportivas, eh unos convenios municipales que el Partido Popular, bueno, eh ponía en duda la igualdad de estos de estos convenios en el último pleno, hablaba de desigualdades entre clubes eh similares estas ayudas. ¿Cuál es la la realidad según el gobierno local? Bueno, eh eu creo que o planteamento que fixeron os